Triunfo de Ouro do Noia que consegue superar a barreira dos 40 puntos. O 1-3 ante a Sarriana deixa case certificada a permanencia para os de Iván Carril. Unha permanencia que deberá agardar do outro lado do Serra do Barbanza. O Boiro sumou un só punto no derbi ante o Arosa, que os deixa polo momento cun total de 30. Vitoria de Ouro para un Noia que supera dunha vez por todas a barreira dos 40 puntos. Fixo a domicilio nun dos campos máis exixentes da Liga. O Municipal da Ribela presentaba un duelo entre Sarriana e os noieses, no que os locais chegaban dispostos a deixar os 3 puntos na casa. Os primeiros minutos foron para os locais, costando os noieses manter o control do balón. Recuperacións e contras rápidas foron unha constante na Sarriana, que cun córner sacado en curto atoparon o primeiro gol aos 25 minutos por medio de Arona Sane. Coa vantaxe provisional, os brucenses pecaron de exceso de confianza, algo que o Noia non pasou por alto. Ao fío do descanso, Facu Moreira sacou un zapatazo dende a frontal para poñer o 1-1 no marcador. Un gol psicolóxico antes do entretempo que subía o moral dos visitantes para o segundo acto. Cando aínda non pasaran 20 minutos, Javi Muiño aproveitou un erro defensivo entre central e porteiro para adiantar aos seus. Co 1-2, o Noia precisaba un tanto máis para sentenciar o encontro e de novo Facu Moreira apareceu para asegurar a victoria, desta vez cun gol olímpico. Unha vitoria que sitúa os de Iván Carril con 42 puntos na sétima posición e coa permanencia rozándolle os dedos. Pola súa banda, o Club Deportivo Boiro non foi quen de impoñerse na casa ante un dos seus máximos rivais. 1-1 contra o Arosa, un resultado que non deixa satisfeita ningunha beira da ría de Arousa. Barraña presentaba un aspecto inmellorable, coas gradas repletas de afeccionados e o palco de autoridades coa presencia do presidente da Federación Galega de Fútbol, Pablo Pietro, e o seu homólogo da Real Federación Española de Fútbol, Rafael Louzán. O partido comezou de cara para os locais, que conseguiron adiantarse pasado o cuarto de hora cun tanto de Juan Blanco. O gol levantou uns ánimos que tardaron pouco en esvaecerse. Na seguinte xogada, Martín Diz conseguía igualar o marcador para os visitantes. Durante o resto do encontro sucederonse diversas accións en demasiado perigo para ambos equipos. Non foi ata os 70 cando volveron ter unha oportunidade clara aos locais. Mario Prol probou o arqueiro dende lonxe, atopando o seu tiro amando o xogador arlequinado. Nos últimos minutos o Boiro tirou máis de corazón que de cabeza para buscar o segundo e pouco lles faltou. Un saque de esquina botado por Pedrosa atopou no Nieto coa dereita, pero o Coiro bateu contra o travesaño. Ao final do partido, 1-1 e reparto de puntos que non gusta a ningún equipo. O Boiro chega así aos 30 puntos e figura xa na 11ª posición.